Como preguntes outra vez, abroche a cabeza con ese pico. Home, o peto leva aí unha chea de anos. Sí, pero fines sensibilidades. Como as estatuas do caudillo. Polo menos a miña. Xa vas de extrañar. Porque eu a ti vexote no inferno, non? Pero se por unha casualidade acabases no purgatorio, xa che gustaría que alguén botase unha moeda pola túa salvación? Acona, miñato, acona. Ti queres cobrar a viaxe, si ou non? Faltaría máis. Adiante. Non sei, pero non penso quedarme a descubrilo. Fillos de Satanás, separadevos do peto. Me cago no vello en nanai que pariu. Vaya susto me deu, condenado. Ven aquí un soldado do señor. Os impíos ao paredón. Baixe iso do crisanto que se vai mancar. Que nos vai dar, corvo? Pero a mí que iso que o que quere, Ceo virouse mouro. A lúa volveuse sangue. Deulle pola Os ceo caeron na terra. Deulle pola poesía, pero que permadas dido un crisanto. Pois señor sentido. Imos del Miro, imos a reviola que está recargando. Corre, corre, corre. Eis ricos e os poderosos berranlles os montes. Caede sobre nós e ocultádenos da súa ira. Porque este é o día da súa ira. Este é o día da súa ira. É o día da súa ira. Dies ira. Dies ira. Ai, señor, pero como... Eu é que... Pero vostede como foi capaz de facer unha cousa así? Algúns temos sangue nas veas. Pero vostede dase conta da situación, Don Crisanto, decátase do que fixo. Disparoulles a miñato e a Delmiro. Foi o aire. Aire. Un aire foi o que lle deu a vostede. E ademais, Don Crisanto, se lle chega a dar que? Que pasa? Puido matalos! Non tocaron o peto, non? Pois xa está, xa está. Non está, por suposto que non está. Vostede prestou declaración por usar un arma de fogo contra dos veciños, pero vostede cree que é normal que a policía veña así de repente a contarme semellante historia? Ni que a policía fose Colombo. Era só o municipal. Mire, agora mesmo vai pedir perdón polo que fixo, vai confesar o que fixo. E confío en que o faga de corazón. Eu non confeso nada. Prefiro que faga o bispo, pois ala, xa. Ave María Purísima. Por favor, Don Crisanto, ímonos deixar de, Imos o que importa, sen pecado concibida. Está ben. Confeso que fun eu que disparou sobre Delmiro e Miñato. Pero non quería darlles. Era só por asustalos un pouco. E tiñas que ver como corrían. Don Crisanto. Faga favor, Pois está, iso é todo. Dame a solución. Non, claro que non. Antes ten que facer propósito de enmenda, pedir excusas. Eu só me excuso diante do señor. Mentre non lle pida perdón a Delmiro e a Miñato queda en pecado. A ver como explica mañá ao señor obispo que non pode comungar na súa misa. Ainda me quedan perdigóns, oiches?